A Asociación Acreva conmemorou hoxe na Alameda Noiesa o Día Mundial da Saúde Mental. Durante o acto no que tomaron tamén parte representantes municipais e alumnos de varios institutos da localidade, deuse lectura a un manifesto, no que se incidía na necesidade de facer reflexionar a sociedade sobre a importancia de falar de saúde mental. Necesitamos darlle importancia que se merece este día e alzar a voz pola saúde mental, que é un tema do que non se fala moito. Necesitamos recursos, necesitamos voz e que se nos escoite. E, bueno, creo que este é o día idóneo para facelo. Bueno, ojalá fora todos os días, pero é a excusa que temos hoxe. O acto desta mañá súmase a unha ampla programación que a entidade está a desenvolver ao longo de todo este mes de outubro, na que se inclúen tamén campañas de sensibilización nos colexios e unha andaina, entre outras actividades. Tras a lectura do manifesto, o acto pechouse cunha actuación musical do grupo tradicional Sons da Ría.